Un ano máis, Por el Estea propón aos ourensáns un espectáculo para disfrutar en familia e, ao mesmo tempo, colaborar na concienciación sobre a diversidade e profundizar no coñecemento do autismo. Como sempre, ademais da venta de entradas, tamén haberá unha fila cero para doar se non se pode asistir. Teremos unha madriña que será todo un luxo, que é a cantante Uxía, que este ano está celebrando os seus 40 anos de traxectoria musical, está de aniversario, entón, e ven a celebrarlo aquí a Ourense con nós tamén. Bueno, pois Uxía casi non necesita presentación, porque eso ten unha traxectoria moi importante, pero o que a nós nos importa é o seu compromiso ca diversidade e a súa xenerosidade e solidaridade. Teremos un montón de artistas, dous artistas especiales que son Magín Blanco e Ángel Cerezuela, que vende de Madrid a presentar aquí un single do seu disco, como sempre, os nosos queridos artistas de Estudio Repenica e de Academia Drop. A parte deles, temos un dúo moi especial, que son Johnny e Fabián, que tamén van a actuar, e un montón de sorpresas. Esta gala abre as actividades que propoñen dende Por el Estea para celebrar o Día Mundial do Autismo, coas que queren amosar as realidades deste trastorno para favorecer a búsqueda da inclusión e a aceptación. Durante o mes de abril organizan varias conferencias dirixidas a familias e profesionais que traballan no eido do TEA, que serán de acceso libre. Seguindo as peticións e necesidades das familias, este ano centrarán as charlas na adolescencia e os seus desafíos.